O expresidente de Portos de Galicia dimitiu esta mañá de todas as súas responsabilidades no Partido Popular. José Juan Durán toma esta decisión 20 días despois do seu cese como máximo responsable do ente autonómico. O vilanovés será ata o momento coordinador provincial de acción electoral do PP, membro do comité de dirección, do comité executivo e da xunta directiva provincial. Antes de facela pública, comunicoulle a súa renuncia ao presidente provincial do PP, Alfonso Rueda. A través dun correo electrónico enviado aos medios de comunicación pouco despois de facer efectiva a súa decisión, Durán indica que polo momento manterase no PP como un afiliado máis. Explica que os motivos que o levaron a dimitir radican, aínda que non exclusivamente, no seu cese como responsable de Portos, textualmente, no que ten de perda de confianza política cara a miña persoa por parte do presidente Feijóo. José Juan Durán foi cesado como presidente de Portos de Galicia o pasado 11 de xullo polo Consello da Xunta. Estaba á fronte dese organismo dende o 2011, despois de ocupar a vicepresidencia da Deputación de Pontevedra. Con anterioridade, tamén fora concelleiro de Cultura en Vilanova de Arousa.